Atención, vamos con chiste de Xan de Arzúa. Bueno, Como queixo. esta semana estando por aí todo o mundo me decía, a ver, cando contades un chiste verde, verde, verde. Entonces hoxe vou contar o chiste máis verde que contei nunca no lugar. Sí, é de Guardia Civil. É de Guardia Civil. Resulta que eran dos guardias civiles que eran unha parexa, bueno, unha parexa de hecho, de traballar, non? Resulta que iban, pois, de guardia, non? E vivían na casa cuartel, sabedes que son como pisos e viven un só ao lado do outro. E entonces resulta que vivían precisamente un ao lado do outro. Un era noviño, que se chamaba David, e o outro estaba a punto de jubilarse, que se chamaba José María. E entonces, cadrou que ese día, falaron as dúas mulleres. Dixo a muller máis bella, a Pilar, que era nova: e logo, a que cheira hoxe? É que hoxe é o día dos enamorados. Estou facendo unha comida especial ao meu rapaz, ao meu David, home, que un día tan especial hai que celebralo. O meu home cando era novo moi ben, facía as beiras moi ben e todo eso, pero ora desto romanticismo, desto xa nada, como xa tan vello, xa me pertes que animalo un pouco, joder, fai unha comidiña e tal. Pois ten razón, hoxe lle facer unha comida tamén, e cando veñan da guardia, pois a ver se se anima e tal. E así foi. Cando viñeron da guardia, chegaron os dous, pim pam, e estaban as dúas mulleres esperando na porta. Chegou David, o rapaciño novo, esplantoulle un bico á moza, a muller doulle unha rosa roja. E José María chegou á casa, case pasaba por diante da outra, niña miraba. Dixo: che, pájaro! Dixo: que? Ti acabas de ver a David o que acaba de facer con Pilar? Dixo: sí. Dixo: e logo ti non vas intentar nunca facer algo así? Dixo: home, xa intentei unha vez, pero Pilar mangoume un zorregazo.